na bella Facultade de Medicina da Universidade de Santiago de Compostela, na que exerceron a docencia Novo a Santos, Rodríguez Cadarso e outros moitos que deron sona á Escola Médica Compostelana, celebrouse a cuarta Asamblea da Irmandade da Sanidade Galega, coa recepción de novos irmandiños e irmandiñas. Previamente, na rúa Doutor Tejeiro, na fachada do edificio onde tivo consulta o Dr. López Nogueira, descubriuse unha placa alusiva á súa memoria científica. Don Xoaquín Monteagudo Romero centrou a súa intervención no compromiso individual e colectivo coa lingua galega dos profesionais en cada seu ámbito de actuación. Solamente vos vou entreter 2 minutos para saudarvos fraternalmente en nome da Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística de Galicia e da Irmandade Xurídica Galega, que co Foro Enrique Peinador constituímos ou queremos constituir unha especie de constelación de entidades ou de movementos que vamos atravesando o universo na dirección da normalización do uso da lingua galega. Porque, evidentemente, o deber ou a paixón que nos move é a defensa do noso idioma e da nosa lingua, pero esta paixón queremos que non se contemple como, digamos, un desexo abstracto ou case metafísico, senón que somos conscientes de que se produce nunhas circunstancias temporais, espaciais, socioeconómicas e culturais moi determinadas. En ese sentido, os que nos movemos nesta constelación, tamén somos sabedores de que somos fillos dunha tradición determinada, dunha tradición profesional e de servicio determinada, sexa no ámbito do dereito da xustiza, que é o meu caso persoal, ou sexa no ámbito da medicina ou das ciencias médicas, como será o caso dos que estades aquí. Somos fillos dunha tradición de xente que, por unha banda, querían ser, e pretenderon e foron grandes profesionais e grandes servidores públicos, pero, por outra parte, tiñan unha nota característica ou específica e que eran persoas humanistas ou galeguistas que desenvolvían o seu traballo nunha sociedade determinada, cunhas circunstancias concretas. Noutras palabras, na parte de, digamos, nesta tradición termos grandes técnicos ou científicos que coñecían e dominaban perfectamente o seu ámbito profesional determinado, sexa xurídico ou médico, pois tamén eran persoas que tiñan outra faceta moi importante, que era valorar a relación social na que se movían, valorar as persoas coas que traballaban, as que servían, na consecución sea do valor da xustiza, no noso caso, ou no valor do ben da saúde persoal ou pública no voso. O doutor Pablo Bahamonde García, coordinador xeral da Irmandade, fixo fincapé na necesidade de humanizar a sanidade e de normalizar o uso da lingua nese espazo. Este tamén é un acto de dignidade, de reivindicación da dignidade deste pobo, da dignidade da lingua e do noso compromiso coa lingua que nos define como pobo diferente dentro da humanidade, nin mellores nin peores, pero distintos e cunha lingua propia. Lingua propia que debemos potenciar, respetar e deixar aos nosos sucesores, porque non só é algo que nos identifica, sino que é algo que dá riqueza á humanidade. Xa o dixe máis veces, pero entendo que este concepto é moi importante. Os últimos datos que sabemos revelan que hai cada vez menos galegofalantes, corren malos tempos para a lingua, en determinados ámbitos da administración pública o uso do noso idioma estáse convertindo nun uso ritual, pero non na fala da vida cotiá, e isto nos fai pensar que o noso futuro non é bo. Pero eu coincido con Xoaquín en que temos que ser optimistas. Aquí estamos moitos comprometidos, sanitarios de distintos ámbitos que queremos recuperar e potenciar o uso da sanidade no noso idioma. Para iso naceu esta Irmandade, que o que queremos é ser irmáns, que temos un compromiso e que cada un o leva ao seu ámbito de actuación no día a día, no exercer profesional. A doutora Josefina Quintán Santelo foi a encargada de dar lectura á acta de nomeamento dos novos irmandiños e irmandiñas, que foron chamados sucesivamente a asinar en acta de compromiso coa lingua.
Este ano, a directiva da ISAGA escolleu para homenaxear a figura do doutor don Xosé Manuel López Nogueira, personalidade que queremos traer outra vez á nosa memoria. Médico psiquiatra, autor de novidosos ensaios e achegas científicas. Para glosalo, para glosar o seu inmenso saber e a súa personalidade, están connosco hoxe o profesor da Universidade de Santiago de Compostela, don Xosé Carlos Bermejo, e o psiquiatra don David Simón Lorda, que van ter a continuación a palabra. Este libro é un libro extraordinario, ao meu modo de ver como historiador. É o libro máis importante de filosofía que se publicou en Galicia no século XX, e creo que podo dicir con bastante fundamento, e é un libro moi importante para o contido, é un libro que ten, por certo, un apéndice curiosísimo sobre o que ninguén chama atención, Galicia e súa evolución cultural contemporánea, que é un panorama da cultura galega nos anos 70 a través dos contactos personais do Dr. López Nogueira, en donde figuran todas as persoas que eran importantes e que despois foron importantes en Galicia, que formaban parte do círculo vital deste autor. Solo este texto merecía a reedición do libro. Xa digo, ninguén tuvo interés en reeditar o libro e isto hai que decirlo. Bueno, o libro é un libro extraordinario porque este libro está escrito en Europa nun momento clave da historia da psiquiatría, é un momento clave da historia de Europa e é un libro que se tuviera publicado en Alemania ou en Inglaterra ou en Francia, en donde se están producindo libros similares, faría que este autor estivese á altura dos grandes pensadores da psiquiatría neste momento. Vou intentar explicar por qué. Un amigo meu con o que coincidín durante moitos anos nas loitas de canales da Universidade de Santiago, Javier Jorge, que é moi amigo, bueno, teño unha moi boa relación con el, me decía unha vez: mira, os psiquiatras son médicos, pero son médicos de letras, non? Para entender que os psiquiatras son médicos de letras, isto é fundamental para entender este libro, é dicir, algún médico hoxe en día leería un tratado de 600 páxinas da súa especialidade escrito fai 40 anos. Si é, eu que sei, inmunólogo, cirujano, cardíaco, cardiólogo, bueno, evidentemente non. Pero o caso da psiquiatría é diferente. E o caso da psiquiatría é diferente por varias razóns que intentarei sintetizar moi brevemente. A psiquiatría, efectivamente, é a medicina dos médicos de letras. É unha especialidade médica moi tardía. Os médicos da época de Freud, de finales do século XIX, non se chamaban psiquiatras, se chamaban médicos dos nervios, non? E a creación da neuroloxía como rama diferente da psiquiatría veu a delimitar o campo dunha maneira moi tardía. Bueno, para entender de que fala este libro, eu quería facer unhas pequenas referencias estritamente contemporáneas. Este libro está feito con bibliografía leída directamente en alemán, en inglés, en francés, e con o coñecemento de toda a filosofía europea e de todos os pensadores psiquiátricos que hai no panorama internacional. Neste momento está escrito por unha persona sola en Santiago, sin ayuda de ninguén e con unha edición que financiou el mesmo. Si queremos entender a nosa historia, hai que saber isto, senón non entenderemos nada, porque nin a historia da ciencia é a historia a suma de verdades cada vez máis verdadeiras que se van engadindo como se foran os ahorros nunha libreta de aforros, nin a historia da medicina é a historia dos triunfos dos grandes médicos, dos pequenos médicos. A historia da medicina é unha parte da historia da sociedade, da historia dun país, da historia dunha cultura. No libro de López Nogueira isto queda clarísimo, todo o que di el o entronca directamente en Galicia. O libro, por suposto, está escrito en castellano, porque nesta época moitas persoas que hoxe están na Academia Galega, que son escritores galegos importantes, escribían en este momento en castellano, ¿no? Eso está clarísimo, ¿no? Bueno, cal é o plantexamento do libro? Bueno, para que quede claro, eu vou a poñer dous exemplos deste momento, non? Unha é unha frase de Thomas Szasz, que é unha persona que pode ser discutible, pero que hai que entenderla no seu contexto, que decía o seguinte: si lle falas a Deus é que eres moi religioso, pero si te contesta e oyes a súa voz, eres un esquizofrénico, non? Claro, verdadeiramente Thomas Szasz ten moitísima razón, non? Porque, bueno, eres un esquizofrénico no mundo contemporáneo, no século XVI serías un místico, na Edade Media serías un santo. Creo que o exemplo é bastante fácil de entender.
No momento en que se publica este libro, nos Estados Unidos, a homosexualidade é unha enfermedade mental igual de grave que a psicosis, como a consideraba Freud e os grandes psicoanalistas. E deixou de ser unha enfermedade mental máis que polo avance da psiquiatría e da medicina por os cambios legislativos. A psiquiatría non só está inmersa na cultura, porque onde está o límite entre o normal e o patolóxico na sexualidade, ao que na que o libro se dedica un capítulo moi amplio, no? Falando de cousas como a sexualidade da muller nesa época que en España era algo absolutamente insólito. No? Donde está o límite? Si nos collemos os grandes maestros da psiquiatría, que hoxe só lemos os historiadores, como o maestro Krafft-Ebing, que publica as súas psicopatías sexuales en latín, por suposto en Alemania, porque os temas sexuales só se poden escribir en latín. Si leemos a Krafft-Ebing, evidentemente todas as conductas sexuales da maior parte da población son patolóxicas, todas, absolutamente todas, poden exixir un internamento psiquiátrico judicial e a obligación, bueno, o paciente non se pode negar a ningún tipo de tratamento que se lle ofrezca neste momento, non? Hasta este momento, nos anos 70, se produce este cambio e se producen cambios legislativos claves para entender o que é a historia da psiquiatría. En España, según recolle González Duro no seu libro Historia da Psiquiatría en España, solo a principios, casi a comenzos do século XX, os internamientos psiquiátricos os teñen que firmar os médicos, antes os fai directamente a familia. No? O libro ten unha teoría complexa en 600 páxinas que crea unha teoría original que non existe en ningún país do mundo en este momento, escrita por ningún autor. O doutor David Simón Lorda fixo unha contextualización da neuropsiquiatría en Galicia dos anos 1950 a 1983. É un home que estudia a carreira de Medicina en Santiago, fórmase con López Ibor en Madrid, o que vai ter unha importancia na súa obra e tamén na súa circunstancia profesional. Hai que recordar que todos os psiquiatras da época realmente tiñan o doble título, eran especialistas en neuropsiquiatría, especies de neuroloxía, psiquiatría, e moitos deles incluso penso que tamén en neurofisioloxía. Bueno, con isto recordemos moitos dos anuncios na prensa e nas placas das consultas da época ponían enfermedades nerviosas e mentales, xogando un pouco con esa doble actividade que tiñan casi todos eles neses anos. Bueno, a salvo falou o Dr. Bermejo, pero bueno, e algo se dixo tamén nas intervencións, recordar que é unha persona moi vinculada ao galeguismo cultural e político tamén da xeración La Noche, aquí vinculada á xeración de La Noche, en el periódico de La Noche de Santiago de Compostela, bueno, pues todo o que ha escrito Borobó, non sei se conocen todos os escritos de Borobó, el realmente fai moitas relacións, moitas referencias a López Nogueira, pero sobre todo tamén un libro que yo recomendo a lectura, que é o de Xosé Luis Franco Grande, Os anos escuros, en os cuales realmente fala moito das festas minervais, bueno, moitas outras cousas que agora non hai tempo a contar, non? Tamén a súa vinculación co piñeirismo de Galaxia, que xa se dixo aquí, ten moitísimos artículos publicados na revista Grial, pero non só, e un pouco o motivo da miña intervención, digamos, non só foi o que sería os artículos, digamos, máis filosóficos digamos, o de corte galeguista, tamén participa en Vieiros, na famosa revista Vieiros, sino, digamos, os libros que el publica, Dialéctico Existencial e Psicoanálisis, do ano 72, e que tiña, non sei exactamente a fecha, sobre a juventud actual, non sei realmente cal era a fecha final, pero son nos momentos finais da súa vida. Mantuvo importantísimos vínculos con López Ibor, que realmente foi el pope de la psiquiatría española, fundamentalmente tras a morte de Vallejo Nájera, que, digamos, era o psiquiatra máis vinculado al fascismo franquista psiquiátrico, que foi moi importante, el Vallejo Nájera padre, realmente, cuando este fallece, López Ibor se convierte en el amo, digamos, de la psiquiatría española, y de algo contaré un pouco máis adiante. López Nogueira publica entre o 68 e o 70 varios traballos sobre psicofármacos,
Os psicofármacos empiezan a finais dos anos 50. Recordad que o primeiro antidepresivo que hai foi a isonía, derivado de los antituberculostáticos no ano 52. E, bueno, empieza a publicar moito unha revista de máis impacto do momento, que eran as Actas Luso Españolas de Psiquiatría, que estaban fundadas e dirixidas por López Ibor. Realmente, outra xente que ha traballado especificamente na psiquiatría dos anos do franquismo, el pertence á chamada psiquiatría da posguerra española, con unha base moi crepeliniana, dirigida moi orientados hacia a estudio de psicopatoloxía, fenomenoloxía, análisis existencial, que, digamos, era un pouco o que marcaba as pautas da psiquiatría alemana do momento e tamén todo o que viña de López Ibor. Súa praxe asistencial, sen embargo, antes foi moi fundamentada na prescripción de psicofármacos, esta xeración en general, López Nogueira tamén, por lo que eu soube. Realmente, de todas as medicinas que comenzan neses anos, realmente foi un psiquiatra, que está escrito así, os psiquiatras de gabinete, non eran psiquiatras do manicomio, eran psiquiatras de práctica privada, de casos, bueno, podemos decir, máis light, que podía verse nos hospitales psiquiátricos, pero, bueno, realmente, desde as súas consultas e seus escritos, conqueriu moitísima fama, estendese por toda Galicia, norte de Portugal, de empresas Astano, de xente de Ferrol, de las mutuas, etc. Bueno, había poucas exploraciones complementarias. López Nogueira, o primeiro TAC, que creo que empeza en Santiago, na Rosaleda, a partir dos anos 60, que a Rosaleda sabe no ano 64, bueno, sei que rapidamente comienza a utilizar o TAC. En cuanto en que poderíamos englobar digamos, colocar a López Nogueira nestes anos de diversas promocións, ou de diversas xeracións. Bueno, pois sería nos anos fundamentalmente do desarrollismo franquista, dos finais dos anos 50 hasta o momento do franquismo, e, bueno, realmente as figuras neses anos foron, a nivel da psiquiatría galega, foron López Villamil, Caballero Guas e López Nogueira, aparte de outros. A partir dos anos do franquismo, todo o que surde en torno aos movimentos de reforma psiquiátrica, aparecen toda esa serie de novas figuras emerxentes, se me dá tempo de alguna referencia a eles, aí están. E xa nos anos primeiros 80 vai chegando a sanidade autonómica. A Irmandade da Sanidade Galega fixo entrega do diploma de honra a título póstumo ao Dr. López Nogueira, que recolleu emocionada a súa viúva. O decano da Facultade de Medicina, don Juan Gestal, pechou o acto. Tamén nosotros estamos a defender o uso do galego na facultade, da liberdade, de o uso cada quen do idioma que queira, pero institucionalmente nas xuntas de facultade o idioma que se emprega é o galego. A persona elixida para homenaxe, Xosé Manuel López Nogueira, é unha persona que eu tiven a sorte de coñecer e tratar. É unha persona que eu teño calificada de boa e xenerosa. El era un grande conversador, leía moito e dormía pouco, e tiña unha grande cultura. Ás veces na consulta era tanto o que tiña que comunicar que xa o que lle ibas a decir, pois xa quedaba como secundario, era máis importante todo o que el tiña dentro, o que el tiña que decir. Por eso, pareceme unha magnífica idea que se lle dedicara a homenaxe e que se houbera elexido a Facultade de Medicina para facelo. Pois máis nada, felicidades a todos e, bueno, podedes seguir contando ca Facultade de Medicina para o que podades precisar. O músico irmandiño da Isaga, Roi Casal, puxo a nota musical ao acto.